En directo ás 11 da mañá 43 minutos. Saben vostedes que o programa o emitimos sempre en vivo polas mañás e que pola tarde poden voltar a escoitar aí máis ou menos ás 7, máis ou menos non, ás 7 menos un minuto iniciamos o programa a redifusión ou a reemisión, é dicir, que o repetimos, vamos. El tamén pola noite, porque hai moita xente que escoita a radio de madrugada, a partir das 2 da mañá todos os días, neste caso todas as noites, poden volver a escoitar este programa, este magazín de Radio Culleredo. Por si o perderon, non lles recomendo que se perdan aos próximos minutos, porque imos falar con alumnado do Instituto Rego de Trave. Temos a Pablo Cobas, que é o seu profesor, o responsable de o Departamento de Lingua, e temos neste caso dúas alumnas de primeiro B, porque o dos nome dos grupos, hai que decirlo, non son nin de A nin de C, son de primeiro B, que son Noa e Julia, e dous de terceiro B, que son Diego e Iker. Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Benvidos e benvidas, Nerviosos? Nerviosas? No. Temos un veterano que Iker, Pablo? Sí ou non? Sí, Iker xa veo o ano pasado, Iker, que viñeches facer o ano pasado? Falar sobre o do Digo Choeo. O Digo Choeo, que fomos un dos centros finalistas do Digo Choeo. Este ano non se convoca o Digo Choeo, pero, bueno, se convocara estaríamos aí os primeiriños. Que Iker, non sei se lembro mal da outra vez, porque eu xa son maior, Iker xa vou moi maior e non me acordo das cousas. Me parece que tiñas unha vena de locutor deportivo. O digo ben ou non? Sí. Que te gustaba o deporte. Bueno, oye, eso é negociar a fichaxe por Radio Culleredo, xa está, Eso, bueno, logo falamos. Bueno, Pablo, para que a xente se vaya poñendo un poquinho e lembre un pouco ese proxecto, tenes un proxecto moi interesante que cando falamos del a nos pareceu moi interesante, pero moi atractivo. Contan un pouquiño para poñer en posición a xente. Si, o proxecto chamase Historias de Culleredo e o que queremos é visibilizar, difundir certos aspectos do noso concello que, pois, igual non a xente non coñece en profundidade ou sí que escoitou falar del, pero non ten a suficiente información. Entón, estivemos investigando, bueno, xa levamos uns anos investigando sobre certos temas e certos aspectos. Este ano quixemos difundilo aquí a través das ondas de Radio Culleredo para que os oíntes tamén poidan colaborar, poidan aportar información. Outro día estivemos falando das orixes de Culleredo, desde a prehistoria ata a Idade Media, ou collemos un poquinho máis. Hoxe imos empezar, digamos, os apartados temáticos. Imos empezar a coller monumentos, elementos emblemáticos do noso concello e falar un pouco deles. Hoxe tócanos os muiños de Acea de Ama. De Acea de Ama, bueno, pues que tendes que decirnos todas e todos de esos muiños de Acea de Ama, a ver. Expoñede. Quen empeza, a ver? Quen vai a romper o... Pois me parece que lle vai tocar a Iker, empeza a Iker e, bueno, deixos a eles a ver o que nos contan. Pois veña, Iker, te toca a ti romper o xeo, Veña. Os muiños de Acea de Ama constitúen un dos elementos máis destacados do patrimonio histórico e etnográfico de Culleredo. Trátase do conxunto de muiños de marea máis antigo conservado en Galicia, cunha orixe que se remonta ao século XII. Foron construídos polo mosteiro de Sombrado de Monses, nun momento no que o Burgo de Faro era un importante núcleo económico e comercial, incluso co gran relevancia fronte á propia cidade de Coruña. A principal singularidade destes muiños está no seu funcionamento. A diferencia dos muiños tradicionais de río ou de vento, os de Acea de Ama aproveitaban a forza das mareas. Cando subía o mar, a auga quedaba almacenada nunha presa. Despois, ao baixar a marea, esa auga liberábase por canles estreitas, movendo os rodicios e o eixo finalmente as moas que trituraban o gran para convertelo en fariña. Este sistema permitía traballar todos os días do ano grazas á regularidade das mareas. Durante séculos, estes muiños tiveron unha grande importancia económica. Os campesinos da zona debían utilizalos para moer o cereal e pagar tasas polo seu uso, converténdose así nunha fonte de ingresos para os señores fundais e para a Iglesia. Incluso hai documentos que indican que a súa actividade aumentou tras o descubrimento da América, xa que era necesario abastecer a fariña os barcos que partían cara as Indias. O século XIX
o complexo sufriu cambios importantes coa chegada da industrialización. A forza da auga foi sustituída parcialmente pola do vapor, incorporándose a maquinaria máis moderna e mesmo unha grande cheminea. No século XX intentouse instalar nas proximidades unha fábrica de fariña. Ese proxecto non tivo demasiado éxito, construíndo unhas instalacións que se converteron no actual edificio de servicios múltiples. Hoxe en día os muiños son de propiedade municipal e acollen o Museo Etnográfico. Alí podemos recoñecer de preto o funcionamento destas antigas máquinas, observar pezas orixinais e comprender mellor como era a vida e o traballo alrededor da moenda noutras épocas. O espazo converteuse nun lugar de grande interese histórico, educativo e turístico para toda a comarca. Bueno, pois vai a traballo. Canto vos levou todo isto? Que tivestes que facer normalmente? Como investigastes? Fostes aos propios muiños, o edificio? Saístes da clase? Como se traballa isto? Como foi o traballo neste caso? A ver. Bueno, a parte investigadora, eles veñen aquí a verbalizar todo o que foron Tamén, claro, traballando outros compañeros. Neste caso, a eles non lles tocou investigar, tocoulles a outros que teñen, claro, parece que teñen unha parte máis invisibilizada, pero non, aquí houve moitos alumnos que estiveron currando, que estiveron traballando, que botaron as súas horas, buscando información, e eles aquí están poñendo a voz a toda esa Son os redacción. locutores e locutoras, Exactamente. non? E que vos parece este traballo? Que é máis difícil? Falar pola radio e contar todo isto? Ou coller sair e buscar, meterse en libros, preguntar á xente? Que vos parece máis difícil? A ver, achegadevos os micros para que se os escoite ben. Que é máis de complicado? A ver, eu penso que o traballo de investigación é algo máis complexo porque, bueno, ao final tes que meterte en libros, en enciclopedias, en moitas cousas e tes que seleccionar esa información e despois poñela no papel que os outros van a aprender ou ler. Estades de acordo en que iso é complexo da investigación? Sí. Son moitas horas, o mellor lle tiveron que dedicar moitas horas, non? Horas de clase, horas aparte da clase, Pablo, porque o mellor... Bueno, este alumnado pertence a un grupo que se chama o Club de Lingua e nos normalmente quedamos ao mediodía a comer no instituto, os luns, que xa que hai clases polas tardes, pois aproveitamos ese momentiño e aí argallamos un pouco ideas, facemos vídeos, difusión a través da nosa conta de Instagram, que xa aproveito, Galego no Rego. Ter un poquinho de publicidade, claro. Publicidade é fundamental. A ver, repetimos, por favor. Galego no Rego, que é unha nosa conta do Instagram do Club de Lingua do Rego de Trave, e despois temos unha conta xeral do instituto que é o de Rego de Trave. Entón, bueno, a través de aí, pois metemos eso. Estamos facendo agora, non podo anticipar moito, pero... Bueno, danos Algo sí que podo dicir. Imos facer para as letras galegas unha actividade onde colaboraremos cos nosos colexios adscritos, é dicir, aqueles coles que nos mandan alumnado, que serían o Vila de Rutis, o Sofía Casanova e o Isaac Díaz Pardo. Imos facer unha colaboración con eles para as letras galegas. Que son un pouco os que tendes os de cerca, na non? nosa contorna, sí, estamos na contorna. Este ano imos colaborar con eles. Unha actividade que fixemos xa o ano pasado polas letras galegas. Este ano pues, estamos intentando, que aínda está en proceso todo. Pero isto de como é un proxecto así en ciernes, non me podes dar máis detalles, non? Podoche dar detalles que ten que ver coa lingua, ten que ver co galego, ten que ver coa implicación e participación de todo o alumnado, tanto do noso instituto como dos coles. De feito, alumnado noso, que é exalumno deses coles, irá aos seus antigos centros a explicarlles a actividade aos alumnos de primaria, sobre todo primaria. Vexo que hai moito de vocación, porque me dis ti que os rapaces e as rapazas que adican parte do seu tempo se quedan o mellor a comer no instituto. É dicir, isto é un tema de implicación, ¿no? Tamén do alumnado, ¿no? Completamente opcional. Eles pois acceden, temos un grupo, a verdade é que moi numeroso, somos en torno a cantos, 80 entre primeiro, segundo e terceiro de eso, pois temos un grupo de 80 que imos rotando, non quedamos os 80 todos de golpe, facemos diferentes grupos, primeiro, segundo, terceiro de eso, e aí imos traballando. E por que vos metedes en estas cousas? A ver, que atractivo ten? Por exemplo, Noa, a ver, Noa, por que lle gusta estar en este grupo? Non me digades que é por non ir a clase. Porque por non ir a clase non é, porque non perdedes tempo de clase, claro. A ver.
Pois porque facemos actividades culturales, aprendemos cousas, sempre saes beneficiada porque pois fais amigos, conoces xente de outras clases, aprendes cousas novas facendo investigacións, yendo a sitios, fais actividades que pois de normal non farías. Ahora estades na radio en vez de estar ali no... Ahora que teríades o recreo ou estaríades en horario de clase? O recreo xa pasou, non sei que vos toca agora, que tendes? Que teríades agora? Plástica. Y lengua. Estará o profe ou a profe de plástica dicindo: "E estes rapaces onde están?" Pedimos permiso a aqueles Bueno, profes, eu como organizador Digo, falo claro. con eles, Non escapastes, non? exactamente, Non escapastes. Deixadesme levar a estes alumnos que teñen moito interés en vir a Radio Culleredo. Entón, Bueno, pues, aceptaron, que lles teño que dar as grazas porque ás veces tamén Bueno, rompes un poquinho... rompemos exactamente a dinámica. así Bueno, que... e Julia, por que está metida en isto? Querías vir á radio ou te gusta o tema de investigar? Por que que ten de atractivo este proxecto no que estades? A ver. Pois a min gustame moito a facer actividades que non fago sempre, a facer cousas novas. Non estar todo o día así en clase tamén, pero a facer cousas aparte, non? Sí, Fran, non sei se te acordas que da outra vez falamos dun proxecto que fixemos para o 8M, que era un vídeo que viñéramos do Concello a gravar, alumnas da outra vez sí que había algunhas colaboradoras, en este caso Noa e Julia tamén participaron nese. Se que están metidas, son moi activas, non? Sí. E Diego é así activo tamén? Se mete en moitos fregados, Diego? No, a ver, eu metime no club de lingua porque eu pois parece unha actividade interesante, facemos cousas interesantes, actividades que non facemos todo o día. Bueno, eu tamén son galego falante de toda a vida, entón pois como que me levoume a, xa que se chama Club de Lingua, é como de dinamización lingüística do galego, pois Por que non, non? sí. Bueno, contento, satisfeito. Sí, moi contento. E isto de vir á radio, que te parece? Vai, caramba, que nervios ou non? Bueno, a ver, eu ao principio sí, pero agora sí xa... Sabes que non, eh? Non. Eu digo porque Iker, que xa outra vez estivo aquí na emisora, que decíamos, ¿no? que xa ten esa vocación que lle gusta. Que ten de atractivo, ou crees que ten de atractivo todo isto? Eu creo que o Club de Lingua é bastante para facer actividades en compañerismo e sobre todo co galego, que é a nosa lingua. E bueno, e o tema da radio para ti, por que? Por que a radio non outro medio? Porque para min non sei, sempre na miña casa me criei cunha radio e non sei, sempre me gustou máis a radio que outros medios. E escoitas unha radio ou escoitas a radio polo móvil, como fan moitos rapaces e rapazas hoxe? No, eu son dos de antes, eu escoito radio... Non me digas que tes un transistor coa antena e todo eso, como tiña a xente antes. Sí. Sí? Sí. Non me digas. Pois era unha rara avis, non, profe? Bueno, pois ben, está ben tamén. Sí, está ben, sí. Bueno, aproveitamos que tamén, falando así de actividades que comentou antes Diego, temos aí un grupo, Diego, coméntanos un pouco do grupo este que él tamén protagoniza e pasou de alumno a profesor, pero bueno, que conte sí? él un pouquinho. A ver, conta, sí, claro. Pois, no instituto temos un grupo de pandeireta que un alumno, outro alumno tamén de terceiro da ESO, máis eu, pois damos clases de pandeireta a aqueles que queiran aprender, que pertenzan ali ao instituto. Veñen profes e veñen algúns alumnos e veñen a aprender, xa que nós temos uns anos xa tocando, pois ensinámoslles aí o básico. E levas moito neste mundo? Pois eu comecei a tocar a pandeireta concretamente haberá 4 ou 5 anos por aí. Fun a clases, sempre me gustou a música tradicional, entón agora tamén pois estou metido no grupo de gaita e todo. Pois a verdade é que me gusta, é un tema que me gusta, entón pois animeime a
a entrar nese grupo de pandeireta. E mira que rapaces de terceiro da ESO, é dicir, que son moi xoves, e fíxate aí xa pois dando clase. Sí, invertiron os papéis, porque Sí, eu convertínme en alumno de alumno. pandeireta, descoñecía absolutamente, sempre me tiven aí o interese de aprender a tocar, que mellor oportunidade que uns alumnos do propio instituto que nos enseñan. Oye, e aproveitades os profes de pandeireta para ser severos cos profes normais cando son alumnos ou non? Sodes vos profes? No, Os enrollades ou non? eu intento ser bo profe xa como por exemplo, Pablo Covas, que tamén tiven a grande sorte de telo como profesor e considero que é un bo profesor. Bueno, e é bo alumno tamén? Sí, tamén é bo Atende en alumno. clase, non se pon a falar co compañeiro? Atende, ten moita intención de aprender. É un alumno aplicado, que se Sí, di, é non? un alumno aplicado. Oye, a mí me chama moito a atención estas vocacións, porque pensamos que son rapaces que bueno, que xa virá o interese, xa teñen, pois, Iker por o tema da radio, porque xa hai tempo, xa cando era máis noviño, neste caso, pois, Diego tamén, vemos que Julia e Noa tamén, pois, tenen esa inquietude, non? Esa inquedanza de decir, pois, me apunto a máis cosas, porque me apetece facer cousas aparte, e logo decimos, os maiores, que os rapaces non fan nada, lle gusta estar co móvil. Vos o vedes máis de preto, non? No instituto. Fan moito, implícanse moitísimo. Bueno, non todo o alumnado, evidentemente, porque temos un instituto moi numeroso, pero hai unha boa porcentaxe do alumnado que implícase, propós algo, por exemplo, o de pandeireta saí un pouco por case iniciativa deles. Eu dixen, oye, pois xa que tocades a pandeireta, que vos parecería isto? Pois estupendo, pareceulle xenial. E outras actividades que, por certo, os de terceiro deso tamén organizaron. No instituto conmemoramos o Día da Candeloria, que é o 2 de febreiro, é así como unha especie de... Non conmemoramos San Valentín porque é unha data un poquinho máis comercial. Menos tradicional e máis comercial. Exactamente, a Candeloria é cando din que se casan os paxariños, que vai medio inverno fora. Entón fixeron unha actividade que, non sei, Iker e Diego estaban aí metidos, que era mandar unhas mensaxes a un compañeiro, que pode ser pois, por amizade ou por un pouco máis que amizade, entón tían que mandarlle unha mensaxe, nos a parte da mensaxe aportábamos un carabel, e despois con esas mensaxes, eses carabéis, o 2 de febreiro, fomos repartindo todas as mensaxes e carabéis polo instituto, pois un pouco eso para darlle importancia tamén a esa amizade ou amor ou como lle queremos chamar. O que queramos chamar. E foi unha actividade organizada íntegramente por eles. A miña aportación foi un pouco organizativa, pero saiu deles a idea, levaron a cabo, argallaron todo, case que de principio ao fin. Vamos, que teñes un montón de cousas aí de actividades que facedes e, bueno, nos vimos a oportunidade que nos trouxo Pablo de poder coñecelas aquí. Bueno, que nos depara así as próximas semanas? Porque ides repetir, non? Pronto, supoño, espero. Sí, eu xa temos que buscar unha seguinte data, xa hai 4 alumnas, xa podo anticipar que hai 4 alumnas de segundo de eso que, bueno, de feito, esta semana tamén querían vir, pero están facendo agora as probas de diagnóstico, bueno, no instituto non encaixaba moi ben en horarios, pero xa están preparadas con todo listo para ofrecernos outra información, outro pouquiño máis de coñecemento sobre Culleredo, sobre o Moi concello. ben. Bueno, vos gustou a experiencia? Sí. Sí, vos gustou? Ides repetir, se podedes? Bueno, hai que deixar para os outros compañeros e compañeras, que decía Pablo, 80, ¿no? Que forman o grupo. 80. Bueno, o clube de lingua. Bueno, non sei se vos quedou Iker, algo non sei no se lle tintero, quedou algo así por comentar. Iker, comenta. Que te No, quedou simplemente eran actividades que fixemos durante este curso, que, por exemplo, esta semana, como o día 23 é o día do libro, estábamos facendo un intercambio de libros que consiste en, por exemplo, se tes na casa moitos libros e non queres ou queres cambiar por outros sen gastar cartos, durante esta semana no recreo diante da biblioteca terías que traer o libro que non queiras e danche un vale, e a semana que ven, o sea, daqui a 8 días o xoves, con ese vale podes pillar outro libro de outro alumno. O que hai que ter en conta é que se recollen só libros que encaixen nun ámbito escolar. E tamén este ano se propuxo, o que estamos facendo son retos de lectura por meses. Este mes, como é abril,
estamos facendo unha lectura moi sinxela que consiste en ler un libro en galego cuxo título comece pola primeira letra do teu nome. Así que, si queren que pasen pola biblioteca para obter recomendacións personalizadas se non teñen claro que ler. E despois, tamén, fixemos outras dúas actividades que foi no Entroido, que os mandadiños do Meco, e os xoves, este ano fixose unha cousa distinta, que foi os alumnos iban disfrazados de profesores e os profesores iban disfrazados de alumnos. Durante o 8 de marzo, 8M, conmemoramos con mensaxes para denunciar o machismo e reivindicar a liberdade das mulleres. A mí dos profesores e os alumnos, algún profesor ia en pantalón corto, entón. Bueno, eu fixen aí un disfraz aí curioso tamén. Eu tamén intentei... E como se disfraza un de alumno? Bueno, pois intentando... E como se disfraza un de profe? Eu penso que é máis fácil disfrazarse de alumno que de profe. Ai, non sei, Claro, aquí hai que tirar de suadoiros, con carapucha... Claro, para os rapaces, bueno, claro, sí. Eu levei unha especie de, que era unha sábana onde escribir así todo este vocabulario novo que teñen eles, de Sí. eso, de como era... Que Non sei, eu pouco emprego ese vocabulario. Eu tampouco non emprego moitísimo. A ver, Clube de Lingua está para eso, para a lingua viva, non, Pablo? Exactamente, para difundir todo isto. Bueno, pois teño que darvos as gracias a Julia e a Noa, que son de primeiro B de Barcelona, B de Burgo, e tamén esa B que está en Rego de Tabe, con Diego e con Iker, que son de terceiro B tamén, e con Pablo Cobas, que o profe, é o coordinador dese clube de lingua, ou un poquinho impulsor, e parece que con moitos seguidores, con ese preto de casi un 100, bueno, lle faltan poucos, a ver se con visos de incrementarse o número ou non, como bueno, ves? o ano que ven seguiremos tamén. Aínda que non pertenzan ao clube de lingua, hai moito alumnado que tamén colabora nas actividades que estamos facendo. Que tamén é importante. Sí, exactamente. Igual non quedan todos os luns aí a comer para argallar o que temos pensado, pero sí que colaboran durante o horario lectivo moi ben. Pois esperamos vos prontiño aquí en Radio Culleredo, xa sabedes, se vindes pois un tal día como hoxe, un mércores, pois ides ter as portas abertas ou xa buscaremos datas cando que irades. Gracias aos 4 aos 5 neste caso. Grazas. E nos imos continuar nesta mañá de Radio Culleredo, un pequeno alto musical, paramos un momentiño e logo seguimos porque se achega o momento de recordar os titulares da xornada.